Ola, que tal? Son Edi, o teu adestrador, e isto é Pulso Activo. Hoxe temos unha sesión intensa, curta, pero chea de enerxía, así que prepara o teu corpo. Lembra, ti marca o ritmo e eu guíote. Comezamos. Estamos aquí hoxe, un día máis, con estes 4 campeóns. Hoxe temos aquí a Anxo, Noemi, Silvia e Estrela, que imos a facer hoxe unha sesión moi intensa. Preparadevos porque imos a traballar moito a zona do tren superior, vale? A zona dos ombreiros, dos brazos e un pouquiño a zona da espalda. Así que, como a sempre, cheos de enerxía, o que imos a empezar é facendo un pouquiño de mobilidade articular para non mancarnos. Pois hoxe estou a tope a ver que nos encontramos nesta clase, pero a tope de enerxía e a facer todo o que nos diga o profesor e máis. Falan de que o exercizo que te axuda un montón, cas endorfinas e todo eso. Yo, a verdad que todavía non o noto, pero, bueno, todo virá, todo chegará. Hoxe veño espabilada, porque, mira, eu pensar en vir a facer aquí exercicio xa me pon contenta. Entón, comezamos dende o pescozo e comezamos movendo, dibuixando círculos. Cambiamos o sentido. Como estades desta semana, chicos? Bueno, chegalle ben. Va, fácil. Fácil, non? Moi ben, así me gusta, con actitude. Imos ahora cos sombreiros, despois queixense no medio da clase. É que son os mentireiros. Pero Aí cada vez máis amplios. Os dous. Cambiamos o sentido. Importante esta mobilidade articular para non mancarnos, para coller máis rango de movimento nos exercicios. Imos ahora ca cintura, hai movimentos circulares. Eso é. Imos baixando un pouquiño máis, xuntamos os xeonllos máis encima dos xeonllos e como a sempre, vale? A mobilidade articular, imos movendo todas as articulacións, imos activando o corpo pouquiño a pouco, cambiamos. Como estades vos na casa despois destes días? Que maravilla, home. Esa fala Estrela. Estrella tivo na casa. Sí, estou na casa tamén practicando. Cambiamos ahora pulsos e nocellos. Estrella, ti fixestes clases particulares na casa? Cambiamos. Eu sí. Así me gusta. Ves, tedes que aprender de Estrella, que é unha persona moi activa. Cambiamos. Hacia adentro. Moi ben, xa terminando a mobilidade articular, ahora vamos a empezar co quecemento, vale? Vamos a abrir os brazos e imos a levantar o interior, imos a tocar o interior do pé, vale? Tocamos ca man contraria e imos aí, cada un ao seu ritmo. E iso é importante, que vai o corpo entrando en calor. Imos ir de menos a máis, ca intensidade do quentamento, do quecemento, imos aí, moi ben. E agora imos a levantar. E o seguinte ejercicio, vamos a levantar os xeonllos, vale? Arriba, levamos as rodillas arriba, tocamos cas mans, eso é. Nótase que foi de pernas as outras clases, Edi. Moi ben, últimos segundos. Perfecto. Ahora, tal cual estamos, imos a levar o cu hacia atrás e toco os nocellos e arriba. Tocamos e arriba, levando o cu hacia atrás. Eso é. Vemos que vamos entrando en calor, pouquiño a pouco. Importante que activemos a zona dos brazos, que hoxe imos a traballar bastante, e tamén a zona da espalda. Imos a traballar con halteres de mans. Últimos segundiños. Imos con unha última. Moi ben. E agora sí, agora unha vez que xa acabamos co quecemento, agora imos empezar ca parte principal. Estou moi contenta de haber iniciado este proxecto e con moitas ganas de seguir avanzando e ver os cambios tamén no meu corpo outra vez. O exercicio é igual que cando estás na cama amodorrada, que non te... Ai, destes días que non... Mira, tú abres a ventá un día destes de xeada. Expertas, pois o exercicio, mira que a Pulso Activo é igual. A ver, o deporte é, para min, a medicina natural do tema das depresións, ansiedades e demais. Cando faz deporte, ti estás liberando dopamina, endorfinas, serotonina,
estás baixando o nivel de cortisol, que é a hormona que provoca o que ven sendo o estrés. Nin dopamina nin gaitas. Isto cansa moitísimo. O primeiro exercicio que imos a facer hoxe é un que fixemos xa fai pouco, que é o de elevar os halteres de mans de forma lateral, vale? Importante, imos a coller os halteres de mans, vos na vosa casa, se non tendes, o que podes coller é calquer tipo de peso, garrafa, o que teñades, de acordo? Importante é que os cóbados, cando elevemos, estén semiflexionados os brazos e non elevemos máis da altura dos ombreiros, de acordo? As mans aquí, e o que imos a facer é collemos aire e elevo, subo, soltando. Eso é. Se temos dificultade, o que podemos facer é como está facendo Estrella, que levamos de un en un alternando, vale? Imos a facer 2 series de 10 repeticións. Van 7, 8, 9 e unha última, 10, moi ben. Relaxamos os ombreiros, imos ir quentando esa zona, xa estamos bastante quentes. Como ides, chicos? Ben. Moi ben, verdad? Son Noemi, fenómeno. que tal con esa... No, aquí non hai queixa con esta Divina. xente, non hai queixa. Alteras, que tal con as alteras? Divinas, divinas. Pois nada, hoxe xa coas halteres un pouco máis pesadas, porque me vin capaz. Bueno, hoxe fíxose xusticia. Cada unha co peso do seu altere, non vale. Porque así, ela ten uns anos, eu teño outros, pois non vale que sempre me este, non, é que como ti fixeches exercicio, pois, hoxe fíxose xusticia. Imos a facer o mesmo, vale? Colocámonos na posición inicial, pernas semiflexionadas, collemos aire e solto arriba. Collo aire, solto arriba. Fixadvos que o cóbado non sobrepase a liña dos ombros, vale? A ver como fan estes... Moi ben. Semiflexiona un pouquiño, eso é Estrella. Moi ben, vemos a Anxo que ben o fai, Noemi tamén, Silvia, todos. Moi ben, unha última. Perfecto, relaxo. Así a simple vista parece fácil, e na casa dirán, ui, este exercicio é moi fácil. Pero en verdad, unha vez xa estar facendo, complícase a cousa un pouco. Ben, agora o que imos a facer? Vamos a comezar, esta vai ser a posición inicial. Cóbados cerca dos costados, os brazos flexionados, e o que vamos a facer é collo aire e agora vamos a expulsar elevando hacia arriba. Collo aire sin que se abran os cóbados e solto arriba. E imos a facer 10 repeticións, 2 series, van 4. Se tedes moito peso, as pernas sempre que estén semiflexionadas, vale? Con pouco peso non hai problema que estén estiradas, pero se hai bastante peso, o que temos que facer é semiflexionar para que non carguen esa zona, vale? Vemos como Estrella, por exemplo, está facendo alternando un e outro. Quédanos unha e relaxamos ombreiros. Eu penso que eso para fortalecer a espalda que ben, porque normalmente cos anos sempre te vas encorvando e todo, entonces sabes que se polles dereito e para lucir a nivel personal e andar dereito pola vida. Ahora que xa aproveitamos para descansar, volvemos á posición de inicio, acordádevos, aquí, os halteres de mans cerca dos ombreiros, cóbados cerca dos costados, collo aire e solto arriba. Van 2. Na casa non nos rendimos, Seguimos, cada un ao seu ritmo, cos seus propios pesos. Non fai falta que sexan moi pesados. O importante é movernos, estar seguido en movimento. Ánimo, canto nos quedan? 9. 9 e 10. Fenomenal. Relaxamos ombreiros, moi ben. Eso é, relaxamos un pouquiño. Como vades na casa? Como vades? Silvia, ben, con ese peso, sí. Con este peso mellor. Ah, sí, Queres que cho cambie? Non fai falta, gracias. Ai, bueno, por si acaso. Ei, te vexo moi calado hoxe, Pois hai aquí piques entre as. Eso gústame que se piquen un pouquiño. Eu pensaba que me iba a decir que non, e díxome que sí. Estou por decir que o que tiña maniotas hoxe era Anxo. Ben, ahora imos a facer outro exercicio, vale? Este exercicio é o que chamamos remo. Vamos a imaginarnos que estamos remando. Entón, moi importante a posición, de acordo? Colócome de lado para que me vexades. Os pés separados a anchura das cadeiras. Ben,
Ahora, os brazos sempre completamente extendidos. E o que vou levar é o cu un pouquiño hacia atrás e fago como unha rotación dende a cadeira, non dende a cintura. 45 grados, vale? As pernas quédame semiflexionadas, o cu hacia atrás é moi importante. A espalda que este sempre erguida, vale? Facemos como se tuviéramos o peito hinchado, como se tuviéramos o peito de lobo. Entón, metemos o ombligo hacia dentro, o peito hacia fora, non redondeamos a espalda. Non, eso non. Aí. Entón, o peso que está aquí, o que imos a facer é collo aire e solto levando os cóbados cerca dos costados. Imaginamos que estamos remando. 2. O peso sempre que vaya o máis preto posible dos xeonllos e do ombligo, de acordo? Van 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben, descansamos de segundiños. Vou a corrixir aquí unha cousa que non está facendo ben Estrella, que é unha fenómena, pero Conta, vamos a conta. corrixir, vale? Para que na casa non teñades ningún problema. Dime. Imos a volver a comenzar e ora recordade que a espalda non pode estar nin redondeada e as pernas teñen que estar semiflexionadas. O cu hacia atrás, botamos o cu hacia atrás, eso é o peso aquí abaixo e comezamos, collemos aire, eso é, vedes como está facendo Estrella, que está intercambiando unha e outra. O peso o levamos sempre o máis cerca dos costados, vale? Os cóbados xuntos. Non abras tanto, Estrella. Eso é. Contamos en alto, cantas van? 8, 9, 9 10. e 10. Perfecto. E así hasta 100. Que se estás facendo unha cousa mal, aparte de facela mal, quedar mal, pode sufrir algunha lesión e ser prexudicial. Entonces, o correcto é que, igual que a todos os niveles da vida, que se corrixen con cariño, con agarimo, está ben. Ahora, fixadevos, este exercicio que se chama os paxaros, o que estamos a facer agora, que era o remo, estábamos nesta posición e remábamos, levábamos os codos hacia aquí. Bien. Ahora o que imos a facer é as halteres de mans vanse mirar unha a outra, vale? As palmas das mans míranse unha a outra. Os cóbados semiflexionados. Non os temos estirados dos, semiflexionados. E o que imos a facer é como se fósemos a voar. Entón, levo hacia arriba sin sobrepasar a liña do ombreiro, de acordo? Collo aí nesta posición e solto. Manteño a espalda erguida. Collo e soltamos aí, moi ben. Mantemos o cu hacia atrás. Eso. Seguimos. Moi ben. Moi importante, cando subamos, xuntamos as escápulas atrás, vale? E última. Perfecto, moi ben. O remo, recórdame, a recoller as patacas, a encender a motosserra. Cando éramos pequenos no colexo, que tamén tirábamos así dunha corda e todo eso tamén me lembrome cosas desas de anos xa. Ben, agora imos a traballar na colchoneta e o que imos a facer son as flexións. Ben, agora imos a traballar a zona do peito e dos tríceps e dos ombreiros especialmente. Entón, importante, ben, cada un o seu ritmo. Ben, por exemplo, ides a ver como Anxo vai a traballar cas pernas completamente estiradas. Elas van a traballar cas pernas flexionadas e, según a distancia que temos as mans dos xeonllos, vai ser máis ou menos intenso o exercicio. Canto máis separado, máis nos vai a costar. Canto máis cerca, máis facilidade, vale? Entón, o que imos a facer para a posición inicial, imos a empezar xa co peito no chan. E imos a colocar as mans á altura dos ombreiros, dibuixando un ángulo de 90 grados, vale? Para non levantarnos xa. Entón, Xa me tardabas, Noemi. apoiamos, se podemos, cos pés, cas puntas dos pés, e aquí o que facemos é, collemos aire e solto arriba. Separamos o peito do chan. Collo aire, baixamos e separo. Imos a facer 10. Collemos aire baixo e separamos. Moi ben, Estrella, sí, señor.
baixamos e subo, soltando. Van 5. Si vou morrer, Van 6. Ánimo. Estamos traballando Ahora esa sí, zona do Anxo. peito Ahora que se sí, note. Está temblando o chan aquí con Anxo. Arriba, quédanos 2 máis. Ánimo. Anxo xa non se mete con ninguén E máis. última. Arriba. E ahora imos a descansar. Moi ben. Morrín. Imos a levar o cu hacia atrás e relaxamos a zona lumbar. Aguantamos aí uns 10 segundiños. Creo que temos Moi unha bo traballo, chicos, moi bo traballo. Mañá non veño xa, Aquí se están rajando. Ben. Imos a seguir traballando ahora nesta posición e ahora imos a facer un dos exercicios máis odiados universalmente, que é a táboa, vale? A min encanta. A ti encanta, pero hai moita xente que odia. Entre sabes por qué? esos os burpees son os exercicios que máis Sabes por odian. qué? Por qué? Porque un minuto en táboa realmente fai casi 20 minutos de exercicio aeróbico, polo tanto, Me que encanta. prefiro. É un dos exercicios máis completos, así que preparadevos na casa porque imos a facer o exercicio da táboa e imos intentar facer 30 segundos. En que consiste este exercicio? Podemos facer de dúas maneiras, vale? Imos a intentar facelo cas mans apoiadas. Si temos problemas nos pulsos, apoiamos os antebrazos. Cas mans apoiadas, o que imos a facer é manteño as mans á altura dos ombreiros separados e aquí manteño unha posición completamente recta do corpo. Fixádevos, que non este o cu apuntando hacia arriba nin a pelvis hacia baixo. Se estamos hacia baixo, vanos facer moito daño na lumbar. Entón, prefiro que fagades que levedes o cu un poquinho máis para arriba que levedes hacia baixo, vale? Entón, nesta posición, imos aguantar aí 30 segundiños, vale, na casa. E comenzamos, veña. Como Comezamos agora. Xa levamos un ano hai que ir facendo. Comezar, Non pasa nada, ánimo. que facemos no minuto, nena, dalle. Mantemos aí. Non pasa nada, xa morrimos Eso aquí é, todos. estrella, moi ben. Mira, fixádevos en estrella, cos cóbados completamente apoiados, antebrazos. Dalle estrella, que vas moi ben. Eso é moi ben. Pero segundos non Que pasa. campeón. Non pensad en cousas bonitas na casa. Vale? 3, 2, 1, moi ben. Rodillas ao chan, cu hacia atrás, relaxo. Foi eterna, é que fixeron trampa, a min isto non me vale. 30 segundos que duran minutos. Sempre que non che dea tempo a facer nada, se queres, fai unha táboa. Non sei se non me escadrillaría un pouco, pero bueno, con a fregas vai que chuta todo. E con isto que non vos lo quería dicir antes, damos por finalizada a parte principal. Ahora ven os estiramientos, vale? Mira como aplauden aquí. Moi ben, imos a levar o xeonllo dereito hacia adelante e a perna de atrás completamente estirada, vale? E imos hacia a zona do glúteo para estirar un poquinho a zona do glúteo. Aí, manteño a espalda recta. Eso é. Temos que notar o traballo no glúteo, vale? O estiramento no glúteo. E agora imos a cambiar, levamos a outra perna hacia adelante. Que gustiños estiramentos, non? Verdad? É importante, cando vaiades para a cama, é importante estirar, Por que, Silvia? Di aí a esta xente, por que é importante estirar ou ir para a Porque se cama? descansa moitísimo mellor, e porque ademais ao longo do día o corpo vaise apelmazando, as vértebras, e co peso, a gravidade, fai ese traballo con nós, así que se alongamos o corpo ao final do día, pois seguramente descansaremos moito máis e o exercicio que fixemos será moito mellor porque evitaremos microroturas e cousiñas destas. Moi ben. Así me gusta. Xa tenes sustituta. Moi ben, agora si, despaciño, ímonos a colocar de pé e imos a acabar de estirar o que ven sendo a parte principal que traballamos hoxe, que era o tren superior. Ben, imos a levar o brazo, estendémolo hacia diante e acercamos hacia nós, vale? Imos a cambiar agora, cambiamos de brazo. De feito, Edi, podíamos facer unha clase un día de estiramentos? É unha boa opción. Se queres perder contra min, Olé! Non o Que descartes, ilusións tamén se vive, Anxi? Efectivamente, Imos a estirar, ahora imos a estirar a zona dos tríceps. Levamos, apuntamos co cóbado hacia o teito e empuxamos hacia baixo, vale? Cambiamos
Vale. Moi bo traballo, finalizamos unha sesión máis de pulso activo. Lembra manter o corpo en movimento cada día, valo agradecer. Eu son Edi, moitas gracias por acompañarnos e lembra, mantén o pulso activo. Moi bo traballo, chicos, sí señor. Adiós.